Con bo tempo en el, Sanxenxo é sinónimo de vacacións. Algúns aproveitan para pisar a área por primeira vez este ano e outros para dar unha volta pola beira do mar. Son moitos, máis dos agardados e de procedencia variada. De Forcarei. Somos de Coruña. De Ourense. De Toledo. Somos do Barco, de Valdeorras. De Ourense, sí. A ponte dun de maio tocounos este ano co ceu un pouco revolto. Entre chaparrón e chaparrón, as raiolas de sol pelexan por sair e con elas moitos que se achecan a Tosalnés para gozar destes días de lecer. A realidade superou as previsións e o número de visitantes é maior do que se agardaba. Na maleta de volta en levar moitos bons momentos, pero tamén a lembranza dunha meteoroloxía que non acompañou tanto como gustaría. Bueno, ha llovido mucho, ha estado lloviendo todos estos días, pero bueno, ayer muchísimo, que estamos en Vigo, en un hotel. Onte malo, pero o sábado estuvo bo. Bueno, pero por lo menos está tranquilo. Ayer granizo, bueno, horrible estos días, a verdad que non hai maneira de coller un día bon. O sábado chegamos, choveu bastante, pero bueno, cando abre así un ratiño presta a pasear. É moi bonito este sitio. Bueno, bastante mal, pero bueno, é o que hai. Estamos en Galicia, hai que aproveitar os poucos días libres que hai, así que... É que desta volta Sanxenxo soubolle poñer boa cara ao mal tempo, tanto que a afluencia de turistas á localidade supera as malas previsións iniciais. Está habendo máis afluencia quizá da que se esperaba. Aínda así, bueno, pues sempre temos esa pequena problemática de que si, bueno, pues a meteorología en televisións a mellor de canales nacionales nos lastra un pouquiño, non? E seica no sector polo de agora satisfeitos cos resultados que se están a colleitar. Creo que polo que estamos escoitando o sector está bastante contento. Nunca estamos contentos ao 100%, pero está bastante contento coa afluencia que está habendo. Datos que poden verse mellorados tendo en conta as previsións meteorolóxicas de mañá xornada festiva. O anticiclón vai aportar máis estabilidade deixando unha xornada de tempo solleiro, aínda que con temperaturas frescas. Nos Salnés de feito non imos pasar mañá dos 15 graus.